Esta tarde apetéceme lervos un texto de Eusebio Lorenzo Baleirón, un poeta de Dodro, o que quero moito. É un texto de A morte presentida e chamase Linguaxe. Palabras como os días claros, sen fronteiras para nomear cervos e rosas e algún comezo que se escapa ao tempo. Pronunciar o teu nome en todos os desertos, recuperar un intre de espadas e de beixos con que negar a morte. En ti comparto os días e os silencios, as mañáns transparentes, as futuras. Entrégome a este mar de luz e signos e a unha barca extensión que se perfila no interior secreto de min mesmo. Busco o clamor dos corpos, das palabras neste mar que convoco e non responde. Eusebio Lorenzo Baleirón,